O máis importante desta escultura é que amosa que a cultura, a creatividade e o talento son imprescindibles para loitar contra cousas que facemos os seres humanos que están a danar dunha forma irreversible o noso planeta. Que isto vai a servir para que todas as persoas, particularmente a mocidade, pois tome conciencia de que temos que ter colectiva, pero tamén individualmente, unha actitude frente a danar, seguir danando o noso planeta. Unha escultura dun pequeno cachalote que nos conciencia a todos da necesidade de seguir apostando non de un nigrán sostible, non de un nigrán, como nos chamamos, de equilibrio natural, sino de toda unha provincia de Pontevedra, de todo un planeta no que pensemos que, se non o cuidamos, pois vamos mal e de mal, e de mal en peor. Os plásticos é un dos mellores inventos que fixo a humanidade, pero o problema é que unha vez rematado o seu uso, o seu obxecto, pois non soubemos que facer con eles, non? Digamos que non foron xestionados adecuadamente e por ese mesmo motivo, hoxendía todo o mar está cheo de plástico. O que temos que darlle a gracia son os centos de voluntarios e voluntarias que en todas estas xornadas que en Nigrán facemos, creo que este mes temos 4, e que en toda Galicia están facendo, que unha mañán de domingo dedican pois 3-4 horas pois a o que mellor sabe facer, que ser solidarios e comprometidos. Eu creo que sin eles sería imposible que tuviéramos esta escultura en Nigrán. E polo tanto, sí, creo que un día moi grande, non só para Nigrán, que claro que para Nigrán máis, pero para toda a provincia de Pontevedra. Porque estamos mandando unha mensaxe moi poderosa, que é a mensaxe que transmite a cultura que é tan transformadora.